Contamos coa presencia hoxe en Radio Culleredo o alcalde de José Ramón Riobó. Imos falar con el de temas de actualidade. Señor alcalde, que tal? Moi bons días. Hola, moi bons días, Fran, que tal? De novo, benvido a Radio Culleredo, é un placer. É un placer telo ademais cara a cara e poder falar de temas de actualidade. Precisamente, no día de hoxe, temos que falar de que se van sumando, membros a esa fronte común contra esa planta de biogás, ese proxecto a instalar en Soandres. Se fixo público nas últimas horas que se suman tamén a parte de Culleredo e Cerceda a Laracha e Arteixo, non? Sí, bueno, hai que ter en conta que esa planta de biogás, como xa explicábamos a semana pasada, está no Concello da Laracha. Precisamente toda a Corporación Municipal de Laracha xa manifestaba a súa falta de apoio a esta planta de biogás e nun pleno da Corporación por unanimidade. Así tamén o facíamos aquí no Concello de Culleredo por esa proximidade e sobre todo por ese río Baliñas que pode ser afectado pois por esa planta de biogás e que nos afectaría directamente. Onte mantivemos unha reunión no Concello de Laracha, onde estaba o propio anfitrión, o alcalde de Laracha, o alcalde de Arteixo, o alcalde de Cerceda e en representación do Concello de Culleredo, e, bueno, determinamos pois o apoiar unánimemente por parte dos 4 concellos que somos limítrofes, pois ese rexeitamento á planta de biogás de Soandres. Mañán hai unha movilización ás 12 da mañán en Laracha e, bueno, pois aí estaremos todos pois solidarizándonos sobre todo con eses veciños e veciñas que son os afectados directamente, os da parroquia de Soandres, e aí, bueno, pois intentaremos nestes días presentando as alegacións que o faremos case que de forma conxunta e moi coordinada por parte dos 4 concellos, pois antes do día 26 ter presentadas esas alegacións para que a Xunta de Galicia pois determine nos seus informes técnicos, as teña en conta e poidamos estar falando xa nun mes dunha realidade de que a planta pois colle outro destino. Un asunto da planta de biogás que cobrou importancia nas últimas semanas, especialmente pois nas últimas horas, pero tamén nas últimas horas se está a falar moito e tamén nos últimos días e ata o 30 de xuño se falará máis dese proceso de regularización extraordinario que pois se montou o goberno para as persoas inmigrantes. O Concello de Culleredo, a través dos servizos sociais, emborcouse porque pois os servizos sociais de Vilaboa e o Burgo terán oficinas de atención e están a ter tamén se celebraron xornadas informativas. Neste caso, se está a tentar que todas as persoas afectadas se lles poda botar unha man á hora da tramitación, non? Sí, eu creo que o Goberno de España tomou unha moi boa decisión con esta regularización que se fai e fora esas mensaxes e eses bulos que hai acerca pois de toda esa regularización que se están dicindo desde diferentes forzas políticas, pero nós en Culleredo dende un principio fixemos o que considerábamos que era oportuno. Nós temos unha comunidade de persoas que entran dentro desa regularización e así os servizos sociais o determinaron. A propia concelleira Marta Figueroa pois volcouse persoalmente para que todo o Departamento de Benestar Social de Servizos Sociais do Concello pois determinaran e conformaran unha serie de actividades didácticas para todas aquelas persoas que teñen que regularizar a súa situación o coñeceran perfectamente e que foran de forma ordenada, porque senón podería tamén no padrón e no registro municipal pois haber unha grande avalancha. Ata o 30 de xuño creo recordar que todos os veciños e veciñas nesta situación inmigrantes que vivan no noso Concello pois poden acercarse ás oficinas de Benestar Social tanto na Costa da Lonxa como en Domingo Sierra con a Avenida de Vilaboa, donde están pois esas oficinas e pedir toda a información necesaria para regularizar a súa situación, que é o que todos queremos e pretendemos e que estén pois na nosa comunidade, no noso concello da mellor forma posible. Por certo, xa que falamos de axudar a persoas que teñen necesidades ou hai necesidades en materia de formación, nas últimas horas tamén houve un movimento entre o Concello e Cáritas para poñer en marcha actividades a prol do emprego, non? Sí, bueno, Culleredo sempre foi un concello referente e de referencia para o que é a formación, o emprego. As escolas taller, pois case que podemos decir que a nivel Galicia naceron no noso concello de Culleredo. Hai que lembrar que tanto esa ponte da Ría do Burgo que une Culleredo con Cambre, pois se fixo pola escola taller. Esta propia emisora municipal, o edificio, se restaurou no seu momento pola propia escola taller, a Torre de Celas. Bueno, ademais son lugares onde xa vamos a proxectar incluso esa
esa remodelación, esa rehabilitación de algúns espacios, porque que fai moitos anos que a Escola Taller traballou neles. Nos temos unhas instalacións en Pablo Picasso que creo que son unhas instalacións modélicas, exemplares, e o que queremos é tratar de conformar pois acordos, convenios con diferentes colectivos sociais para pois estar o maior tempo posible ocupados durante os 365 días do ano, haxa ou non pois obradoiros de emprego ou calquera taller de formación ocupacional que facemos directamente dende o Concello. A anterior Escola Taller pois foi denegada tanto ao Concello de Culleredo como a Santiago, Arteixo e algúns outros concellos por cuestións eminentemente administrativas, pero sempre con esa premisa por parte da Consellería de que iban a sacar unha nova convocatoria para que concellos como a Culleredo pois poideran volver a reclamar ese obradoiro de emprego. Non é ningún drama ni nada polo estilo, porque nos vai a dar moito máis tempo a conformar pois sin dúbida un mellor taller, un mellor obradoiro e un mellor obxectivo que nesta ocasión pois tamén vai en traballar e en remodelar diferentes espacios do noso Concello. E Cáritas queremos ter unha estreita colaboración. Sabemos que fan unha labor social no noso Concello exemplar, sabemos que son un referente para axudar a aquelas persoas que ás veces polo detalle que ten a lei e as restriccións que a veces ten a lei para axudar a determinadas familias con unha certa vulnerabilidade pero que non cumplen a legislación, pois eles están aí incluso para escoitarnos, e creemos que unha patiña no benestar social, na axuda ás persoas con maior vulnerabilidade, pois que é moi necesaria. Pero tamén queríamos dar ese paso de ensinarlles as nosas instalacións no Concello de Culleredo para que tamén esas persoas que participan nos talleres organizados por Cáritas pois podan facer as súas prácticas, se así o desexan, pois tamén no noso Concello de Culleredo. Unha primeira toma de contacto e que creo que nun futuro pois conformaremos un grande acordo. Pois un punto importante en materia de formación, a preocupación de moitos veciños, pero hai outros veciños que lles preocupan o tema do medio ambiente, de os verquidos incontrolados. Nas últimas xornadas tamén oímos falar moito da Asociación Oval de Culleredo, coa que se voltaron a xuntar vostedes, non? Sí, tivemos unha reunión estes días, unha asociación que está moi activa, sobre todo no que atinxe ao tema medioambiental e ecolóxico, e é que a verdade é que o Val de Veiga é un lugar a preservar, un cruce de regatos, de ríos, de espazos naturais, e creo que hai moita conciencia por parte dos membros desta asociación e dos propios veciños e veciñas desta zona de ter uns lugares preservados e limpios e seguros. Nesa labor, pois, coa colaboración desta asociación e tamén de moitos dos veciños que están tomando conciencia de que hai que denunciar a aquelas persoas que atentan contra a nosa natureza, que atentan contra os nosos montes, os nosos camiños, pois facendo o que non se debe facer, que botando escombro, basura, pois na nosa natureza, no noso enclave natural do Concello de Culleredo, e gracias a esa colaboración, como decía, pois conseguimos que as forzas de seguridade, tanto a Policía Local como a Guardia Civil a través do Seprona e a Policía Autonómica, pois irán con algunhas destas persoas que acostumaban a utilizar o noso espazo para tirar escombro. Tamén se algúns puntos que había concretos cercanos aos contenedores na zona de Rumbo pois foron retirados por parte do Concello e do propio Consorcio das Mariñas, e había un nivel de satisfacción moi elevado por parte desta asociación, pero tamén por parte do Concello de Culleredo e dos veciños, nunha tarefa que non para, porque, por desgracia, sempre vai haber quen queira atentar contra a nosa biodiversidade, e o certo é que temos que manter a campaña os 365 días do ano e, sobre todo, incidir no que incidíamos a este colectivo, e é que denunciar cando se ve ou hai unha sospeita, pois é o máis importante para esclarecer este tipo de delitos medioambientais. Estamos a falar co alcalde de Culleredo, con José Ramón Riobo, de actualidade do municipio, e aproveitamos sempre para preguntarlle por cousas que nos preocupan. Hai moita xente que nos di estes días, alcalde, están nas obras do Paseo Marítimo, falamos a semana pasada, e din, pero como van quedar? Tiraron todo, non? Levantaron, está todo levantado. Esa barandilla que non nos gusta moito, bueno, como van esas obras, que exactamente, como se vai a sustituir esa balaustrada que había? As obras, como todos sabemos, e tamén o decíamos en reiteradas ocasións, veñen motivadas por ese saneamento que se fixo por parte do Ministerio na Ría do Burgo. O noso espazo do Paseo Marítimo foi utilizado por maquinaria pesada
con un deterioro considerable do que son as losas e algúns elementos arquitectónicos do propio paseo, e, bueno, pois tocaba o remodelalos. Eu creo que foi un éxito que o Goberno de España escoitara a este Goberno Municipal de Culleredo e destinara preto de 3 millóns de euros para arranxar ese tramo do paseo marítimo. En ese sentido, cando o Ministerio de Fomento fai obras de remodelación dun paseo marítimo, pois ten que poñer elementos acordes ao futuro que se nos presenta. E o futuro que se nos presenta, pois en materia medioambiental, pois non é o máis optimista que se nos podería presentar. Como todos sabemos, pois as mareas medran, os portos cada vez pois aumentan o seu nivel de auga, e os paseos marítimos non están exentos de que sean a futuro zonas inundables. Por eso se sustituye a balaustrada por outro tipo de elementos que fan de barreira contra esa subida das mareas e contra ese cambio climático. E esa é a filosofía que sempre se ten dende o Ministerio en este tipo de remodelacións. Por eso, bueno, pois ahora que lo parece realmente un solar, e no futuro se transformará pois nun paseo marítimo modélico novamente e adaptado ao que é pois as novas políticas contra o cambio climático. E iso que temos que ver e valorar. Tamén hai que decir que o Concello de Culleredo xa tiña un orzamento para arreglar a balaustrada, para pintala, e o dato pois era un pouco pesimista, porque costaba pintar esa balaustrada casi tanto como costa remodelar todo o paseo marítimo. É dicir, 1.800.000 euros era o custe que tiña arranxar, rehabilitar esa balaustrada, que en definitiva tampouco nos iba solucionar ningún problema dos que dixen anteriormente, nin a medio nin a largo plazo. Bueno, pois estamos a falar co alcalde, nos enteramos de cousas e tamén pois aclarar esas dúbidas que hai na xente, que tamén estes días fala moito o alcalde do pabellón de Tarrío, sobre todo a xente lóxicamente da zona, é unha das insignias, dos emblemas das instalacións deportivas. Bueno, como vai o tema, o Concello aprobaba hai uns meses pois ese plan de infraestructuras deportivas, e unha das estrelas, entendo, é o pabellón de Tarrío, non? Sí, efectivamente, é o primeiro pabellón cuberto que tivemos neste Concello de Culleredo. Éramos prácticamente nenos cando se construía ese pabellón, e hoxe, a pesares de que ao longo do tempo pois sufriu diferentes arranxos e rehabilitacións, ahora se lle toca unha rehabilitación integral que non cabe ningunha dúbida de que é necesaria. Nos no pleno do mes de decembro presentamos un orzamento de 5 millóns de euros para remodelar e construir novos espacios deportivos, e entre eles pois estaba ese destino dun orzamento de preto de 1.300.000 euros para o pabellón de Tarrío. O pabellón de Tarrío xa ten o proxecto, creo que xa os informes técnicos están todos encima da mesa e son favorables para poder licitar a obra, pero nos falta un pequeno matiz burocrático, que é ter a liquidación do Concello feita, que nestas semanas pois se fará, rescatar ese orzamento para poder licitar a obra, e que durante o verano, tal e como nos comprometíamos pois cos usuarios principais desa infraestructura, poder estar iniciando as obras pois unha vez remate o período escolar deste curso 25-26, e que xa no 26-27, cando se reinaugure a campaña escolar e tamén a deportiva, pois poidamos estar, se non finalizando, case que finalizando as obras dun pabellón que vai a ter un cambio estrutural importantísimo, porque prácticamente se vai a rehabilitar tellado, se vai a rehabilitar paredes, zona de xogo, vestuarios. É unha obra moi importante que temos que ter paciencia e conciencia de que vai a ser pois un éxito e un referente novamente en toda a comarca. Deixamos o tema de obras, deixamos, decir, os temas serios, todos son serios, non? Pero vamos a falar de futuro e ademais das bondades que ten Culleredo, por exemplo, a nivel turístico. Esta fin de semana, xa hoxe mesmo, comeza en Portugal, en Amarante, me parece que é, a 9ª edición de Expocidades, e o Concello, como parte do Eixo Atlántico, vai estar ali. Sí, nos hai uns anos que tomábamos a decisión de entrar no Eixo Atlántico. Están conxuntamente con nós, pois por cercanía, a Coruña e Carballo, son concellos que tamén están metidos nesta asociación de concellos do Eixo Atlántico, que conforma pois o noso país, España, a nosa comunidade autónoma Galicia e tamén o norte de Portugal, e creo que hai moitas sinerxias de colaboración en temas de transporte, mobilidade, normativa europea. Bueno, creo que foi unha boa decisión o estar e pertencer
fortalecer o eixo atlántico. E unha das actividades que ten o eixo pois é a promoción de todas as cidades que estamos dentro desa organización. Este ano, como ben indicabas, creo que en Amarante, en Portugal, donde foi a Expo. O ano pasado creo recordar que foi en Sarria, e este ano pois estamos ali, e o Concello de Culleredo terá ali o seu stand, onde xa están compañeiros da corporación pois por ali traballando, e tamén funcionarios e funcionarias, e bueno, pois que están preparados para hoxe ás 4 da tarde inaugurar esas xornadas, esa exposición donde Culleredo pois terá o protagonismo que lle corresponde, por ser ademais a cidade, unha das cidades de Galicia, un dos concellos de Galicia que recibe nada máis e nada menos que 1 millón de pasaxeiros todos os anos, porque non hai que olvidarse que o aeroporto está no noso concello de Culleredo e un dos principais impulsos para o turismo que hai na Coruña, na provincia e en toda Galicia. E para falar tamén co alcalde, para falar hoxe de temas de actualidade, non podemos evitar falar de un sábado, o día de mañá, no que haberá dúas festas moi especiais. Hai unha que é moi familiar, como é a de Sueiro, coincidindo cos maios, celebran a festa das Nais. E logo está a Feira de Abril, é dicir, traemos a Andalucía a Almeiras. Sí, son dúas festas tradicionais. Creo que a de Almeiras é a 20ª edición aproximadamente, se non é a 20ª, pois a supera ou se aproxima moito, e a das Nais, porque creo que é a 9ª edición. No que respecta ás Festa das Nais, pois nacía case que cando eu iniciaba o meu periplo como alcalde deste concello alá polo ano 2017, donde pois nos reuníamos Daniel, que en aquel entonces pois estaba na propia directiva, e falábamos de ter unha festa de referencia na parroquia de Sueiro, e decidimos que fora a Festa da Nai, unha festa que se consolida co paso do tempo, e unha festa que, bueno, pois creo que a propia directiva da Asociación de Veciños de Sueiro pois fai un traballo encomiable con esa colaboración económica tan necesaria sempre por parte do Concello, porque esa carpa, esas mesas, esas sillas, esos animadores para que os nenos poidan comer separados dos seus pais e ter esa independencia tamén nesa festa, pois corre a cargo do Concello, incluso a animación, que unha vez rematada a festa pois estará ali presente con un dúo que creo, un trío que creo que son unha maravilla, pois tamén vai a conta do Concello. E desta forma pois tamén a propia asociación, pois a través do bochinche e de algúns outros recursos que poidan ter, pois tamén buscarán unha patiña para ter financiadas algunhas actividades que organizan durante o ano. E en Almeiras pois exactamente igual, a colaboración do Concello está aí presente, aportándolle todo o material necesario para que poidan desenvolver esa festa que, como digo, pois leva moitísimos anos na parroquia de Almeiras e que esperemos que recupere pois ese esplendor que tiña nos seus comenzos, e para eso colaboraremos e estaremos ali apoiando, como non, tanto aos veciños de Almeiras, que é a miña parroquia, como a parroquia de Sueiro, que coinciden no día e no tempo, pois con dúas grandes festas que, sin dúbida, contribúen a dinamizar a vida social do noso concello. E xa non falamos das que veñen, porque a partir deste mes hai as da Corbeira, hai as de Fonteculler a semana que ven, bueno, hai un montón de cousas, pero non nos dá o tempo para máis, porque se non teríamos ao alcalde aquí toda a mañá e queremos que veña máis veces e nos fale de máis temas. Si me invitas para a semana que ven, falamos das brañas. Está convidado públicamente, o digo, queda convidado xa para cando queira. Moi ben. José Ramón Ribo, alcalde, moitas grazas. Moitas gracias por todo, unha aperta.